pode faltar. Dende hoxe, os nenos e nenas do CEIP Ruxidoiro da Valenzá contan cunha zona de esparcimento exterior compatible ademais coas actividades educativas. O novo espazo, antes residual e agora cheo de vida, utilizarase para dar clase, pero tamén para coller representacións artísticas ou charlas. Propúxose crear nesta zona un ámbito de experimentación, de xogo, de descubrimento, a vez cunhas aulas ao aire libre, un ensino noutro ambiente máis natural, onde a transmisión oral, como foi no principio dos tempos, e a forma primaria de comunicación, sen necesidade de pantallas e demais soportes actuais. A transformación da zona levouse a cabo por parte do Concello de Barbadás, que investiu 40.000 euros na súa construción, en resposta á petición formal realizada polo propio colexio. O espazo conta cunha bancada corrida de madeira, asentada sobre a topografía natural en alusión aos teatros gregos. Está orientada a un espazo valado de area. A actuación completouse cunha estacada de travesas que configura unha sorte de cabana para usos varios, bancos, plantacións vexetais con especies perennes e caducifolias e sistema de rego. Hoxe é o Día Mundial do Medio Ambiente e desde logo que tamén é unha ledicia poder traballar para concienciar a esta mocidade, a esta futura mocidade, no que é a sostenibilidade, a sustentabilidade do que é o noso planeta. É algo que non é algo que vexamos hoxe, sino que é a futuro. Que é o noso futuro? Que nos depara o noso futuro? Pois queremos traballar todos e debemos traballar todos e todas para que teñamos un planeta no que vós, como nenos e nenas, podades disfrutar del en armonía, en paz, pero tamén cunha natureza viva da que vós podades vivir no día a día. A zona verde forma parte do novedoso proxecto educativo do Ruxidoiro, Ruxinatur, que tamén inclúe as iniciativas Ruxiorto e Ruxilecer. O alumnado achégase deste xeito á natureza e a outras formas de aprender e poñer en práctica os coñecementos adquiridos nas aulas.